pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como nós. Volvemos a falar desde o espacio a través das ondas de Quack FM e o seu repetidor no Monte da Zapateira. Como sempre, volvendo a estar separados por un cristal, o filólogo desta viaxe sin rumbo, Víctor Fernández. Que tal, Víctor? Bueno, vamos ben, dentro do que cabe. Fai algo de calor. Calvos pero ben, non? Como vas a matar aí, Vamos a saludar a xente porque paso de ti xa. Moi boas a todos e a todas. O que falou hasta ahora é o desgraciado biólogo desta viaxe sin fin, controlador de sonido que hoxe tuvo máis problemas do normal, Iván Pensato. Volvemos ao noso hábitat base, máis ben volvo eu, xa que Iván estivo aquí durante o Cuacatón, que non yo perdono. No cal piden participar máis que mediante mensajes. Se alguén nos viu, bueno, pues falaronme de todas, aproveitaron que eu non estaba para meterse comigo. Teño chajardade, Iván Loureiro, que sei que escuitas este programa. A ver se me cruzo con él e lle tiro das orellas. Ou che estira a ti, non sei, A verdade é que a diferencia de tamaño. Cuidado que che mete un hostia. Con todo, volvemos a estar os dous aquí para entrevistar a unha figura emerxente, e máis que emerxente, unha figura moi actual, potente da música galega, en concreto dos máximos expoñentes do reggaetón en galego, porque hoxe está con nós, chegado directamente de Xinzo, Kid Mount. Moi boas. Moi boas, encantado de estar aquí, a verdad. Buenísimas tardes. Gracias por vir. Nada. Estamos en directo En el recurso directo. En riguroso directo. E justo me que dixera moi boas tardes, sabes? Sorpresa. Sorpresa. Como ben dixo Iván, van falar con nós de música gallega. É un momento de gran actividade que está a ter nestes momentos, con varios grupos que están aí salindo por todas partes, que bueno, xa falaremos tamén deso, de procesos creativos e de realidade de facer ese camiño nun mundo tan complejo como da música que xa tratamos neste programa. Isto e moitas máis cousas, así que non vamos a perder máis tempo. Que hai que coller un tren. Hay que coller un tren. Un tren en riguroso directo. A ver que me jodes as intros, Bueno, siempre, antes de empezar, recordarvos, somos Estrelados na Estratosfera. Estamos sonando en Quack FM na 103.4 e que despois da emisión deste programa en riguroso directo, repito, nos estás escoitando, podedes encontrarnos en YouTube e en Spotify, e tamén podedes encontrarnos nas redes sociales, Instagram e TikTok. Por certo, subimos ao final a YouTube o último. Non, pero Subose hoxe. Genial. Que moi interesante. En riguroso directo. É que ese non fui neste espacio tamén. O directo é radio, despois en YouTube subes. Claro, claro. A ver. Ok. Como ves, non nos tomamos moito en serio as cousas, así que podes estar tranquilo. Guai. Xente de chileo total. Xente seria. Bueno, mentre estábamos aí flotando pola estratosfera na nosa cápsula de Camariñas, na nosa cápsula camariñana, empezamos a cavilar sobre a situación da música de Galicia e sobre todo dos fenómenos actuales que están pasando tan fuertes. Aquí temos un exponente principal da actualidade co reggaetón, e que, bueno, unha cousa impensable fai anos, Víctor, de reggaetón en galego. Non pensei de vivilo nunca. Sí, porque, a ver, pero isto tamén supoño que sería o mesmo choque que pasou aí co Xaverín Club cando entrou un pouquiño o rock
rock, un pouquiño o jazz tamén, con aquela canción de Bacaloura que traumatizou a máis de un. Dixen yo a él antes de bueno, funo a ver o Playa Club, dixen yo ali esa noite, nunca pensei de entrar neste sitio e escoitar música en galego. Hai unha foto que atestigua que estabas en perfectas condicións cando... Eu non sei nin a foto, así que... Despois enseño, teño un sticker. Guai. Pois ahora para meternos en contexto non era esta pequena introducción, pero ahora xa temos un invitado, pois vamos a aproveitarlo. Entonces vamos a empezar ca entrevista, Víctor. Queres empezar a ti? Sí, a ver, a primeira pregunta é bastante general, pero como ves en estes momentos a música en gallego particularmente, en esta segunda juventud que está vivindo? Pois vexo a neo-rexurdimento, verdad, Está moi ben. É un momento increíble. Parece que non hai techo. Temos unha base de fans así super tola. Chegamos a xente nova, chegamos a xente máis maior. Hai unha cantidad de grupos que é enorme, de todos os géneros, de todos os colores. Non sei, é unha maravilla, a verdad. Quizás tamén tedes esa diversidade de público porque é que non había nadie que estuera, como dixo o Iván, non había absolutamente nada aquí. A ver, si que ao final consolidouse máis agora, si que hai xente que, dentro do rap por xéneros así, si que desde había moitos anos había música en galego, pero si esta nova ola de chavaliños, de este tipo de música, si que a verdade que está pegando fuerte. Sí, bueno, o rap, o típico exemplo de Deus que te criou, non? Acórdome cando era pequeniño. O López. O López. Bueno. Eso non canta en galego. Bueno, a siguiente pregunta vai moi a colación desto. No sé, un saludo, López. Pues no. Sí, compatriota. No, somos do mismo pueblo, López. Por eso aumentamos así. Fomos ao instituto xuntos. Sí. Vale. Eu xoguei no Camariñas con él. Este tipo tan junto que Camariñas, tío. A siguiente pregunta iba un pouco relacionada, ¿no? Con esto. Tes algún referente desde a música en gallego? Entendo que sí. Bueno, a ver, vou me tirar a pijolada de que todos os meus amigos, pero é certo. É certo. Bien. Barrendo para casa, eso está A ver, admiro moito a todos, sempre digo que son o maior fan dos meus amigos, de todos os que cantan. Mentos aí, se queres. Claro, podes meter público. Que os comente, sí. Mima, a ver, Xan Pais, Novelouro, Fabio VZ, Verdini, Willow, GHZ, Xosé Maceda. Mima, é que era unha putada porque se me olvida algún, é que non tiña que empezar a hablaros. Era o que iba a dicir, que sepades que Novelouro estuvo hai pouco en Vimianzo. Sí, o domingo pasado. Estuvo cando o domingo pasado o Malpica contra o Muxía, o Muxía por desgracia, a Copa da Costa. Estuve por ir, pero ao final non me deu. E xa non sei cal era a pregunta. Algún referente dentro... Sí. Non sei, ao final escoitaba xa a moita xente antes de empezar a facer música. Estaba Ortiga xa facendo música cando, sobre todo, Cemirazo, por exemplo, foi o primeiro que me colleu e me levou por aí con el. Escoitaba un montón e pareceme un dos pais da movida total. Claro, porque eso tamén é un elemento importante que antes non había, entonces vos estades creando non o estilo, pero sí dentro deste idioma. Como é eso? Abrindo camiño, non? Claro. Sí, a ver, o que sei, Mirazo, por exemplo, sí que levaba moitos anos facendo trap en galego, así, sí que ahora se consolidou máis, é loco ver como, sobre todo, o que cambiou é o alcance, o que chega. Claro. Quero dicir, é que tamén hai moita máis motivación de facer música en galego e así, pero é unha movida, a verdad. É curioso como o número de falantes baixa, pero a música en gallego sube, non? Sí, a ver si que suba a música en galego fai que suba esa outra vez. Ten que volver ao Xabarín, xa sabedes. Ten que volver ao Xabarín. Esta é unha pregunta moi boa. Crees que existe certa reticencia a escoitar música en galego que non sexa folk, digamos? A ver, eu creo que ao final o folk tuvo moito éxito no seu momento e é unha música fundamental. Como ao mellor ao principio pois a xente non iba moito máis alá, pero eu, por exemplo, tamén considero que é importante porque eu son de Xinza, o primer contacto que tes ca música en pueblos así é a nivel folk. Eu ao final meu irmão tocaba a gaita desde que eu era
pequeno, logo empecé a tocar o tambor, ao final creo que toda a música está ben e toda che fai crecer e ter identidade, de verdad. Sí, pero quizás o problema que temos é que a xente en Galicia parece como que se non é folk xa non pode ser música en gallego a veces. Como que está aí un A ver, poquinho. está cambiando ahora eso, eu creo. Quero decir, antes sí que é certo que a xente dicirlle música en galego e pensaba nunha gaita, pero ahora a mellor pensa en elegido, sabes? Ou en Nove Louro, xa non pensa nun ailalelo, ailalalo. Pero eso é gracias a vos. Claro, eso ten mérito, digamos. Bueno, si non sei, Unha vez que lanzamos flores así de forma... Xa, pero a mí costa de collelas, eu digo que facemos o que podemos, sabes? No, pero... Non sei se te fijaste que este programa é moito de pensar, sabes? De darlle Sí. voltas. Sí. Pero sí que é verdad, joder, que ao final o que distí, se aparece música en gallego, pois os chavales dirán, pois tamén se pode facer cousas en gallego, e dirán, vale, deixarase de repararse ese mito asqueroso que hai de Sí, solo eso vale sí. para falar cas vacas, que se dice. No, sí, home, eso sí, por supuesto. Por supuesto, eso está cambiando porque ahora mola. Crees Empezamos a molar. Leva molando toda a vida. Leva molando toda a vida, pero nas redes digamos que non molaba tanto, non? claro, pero ahora é un bom momento para a nivel artístico, a nivel en galego, para facer cine, para facer música, para facer un podcast, para facer o que queiras. A ver, Vou ter que volver a escribir en gallego. Pero vamos a ver, é como o teu gallego para que sirve? Para facer un podcast aquí na radio ou para ir ao mar e pescar? Pois é o mesmo exemplo, non? Ao final. Sirve para as dúas, sabes? Sí, no, a ver. Igual de válido para pescar que para facer un podcast. Isto xa falamos moitas veces, que o idioma vale para absolutamente todo. Depende da persona como use, como queira usalo. Exactamente. Pero estamos falando desa visión que ten a xente de que solo vale para isto. Entonces como que se te salías de aí, dabanche un golpe e deixabanche por un lado, como nos fai YouTube, non? Exactamente. Algúnha vez che dixeron de cambiar o castelán? Sí, carallo. Moitas veces, non? Ahora ao revés. Ahora é ao revés. Pero cando empecé a finales da ESO, bachiller, todo o mundo... Di anos, porque nos somos Vellos. Ahora, claro, Pois non sei. non sei así. Empecé E na con- miña cabeza está, claro, no 2006, no Empecé con 15, 16 anos. E agora tes? 22. 22 vou facer ainda teño 21. Moi mal. No 2018 así. Neste riguroso directo teño 21. Merda, a ver. Ben tirada. Estás recalcando demasiado que é directo, eh? Sí, a xente xa se pero- empeza a cheirar a tostada. Perdón, a ver, que perdín o fío, sí, eso. Mais é que mi máis, se sodes dispersos vos é moitísimo máis, xurocho, Perdona, pero somos nós o peor, si, aquí somos nós. Vale, a ver, 15, 16 anos empezaría a cantar en galego e tal, a xente decíache, mi irmán Xinzo, sabes, que todo un día fala galego. Decíache, se ao final se queres chegar a xente deberías cambiar a castellano, se fixas en castellano chegarías a máis xente, bla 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 bla. Isto vai te limitar, tal. Sempre pasei bastante do rollo e fixen o que me saliu un pouco do carallo. Bien. Agora é ao revés. Agora moita xente que canta en castellano bla, por que non faz en galego? Porque agora mola e ao mellor píache alcance máis fácil e tal e ao final é unha movida que está funcionando. O sea, ti crees que moita xente que cantaba en castelán que non o petou, que di, bueno, como este está empezando ahora en galego, vou probar. No, Sí, non sei, a ver, no, Como os que celebraron o título do DEP, porque a mitad deles non sabían nin que xogaba. Perdonádeme. no. Pero, no, a ver, non digo que a xente faga música en galego, sabes, non é como tirando merda. Pero en plan que sí que agora a xente ve un camiño na música en galego. Entonces tamén hai xente que ao mellor que non se atrevía e agora sí se atreve, está genial, sabes? Bueno, pues eso para dar importancia ao que fixachedes vos, que cando nadie daba un duro por eso, seguichedes adiante e está. Bueno, eso sí. Aí. Por fin collo as flores. No, pero unha pregunta así que me surgiu ahora así, que me parece interesante, en Portugal, polo menos no É norte, verdade, así, boa pregunta. hai... Tes nicho? Eu que sei, é que tú vas ao couso de oyentes de Spotify e sí que hai oyentes de Portugal, pero non o teño moi claro, pero gustaríame dar un bolo ali, a verdade. A ver, en Xinzo estamos ao lado de Portugal. Claro. Por estadística seguro que hai algún portugués que lle mola a movida. Pero molaba, que xa falamos algún día, de que molaba expandir mercados, sabes? Facer unha colaboración cun portugués aí que mole, xuntar mundos, aí estaba guapo. É que a guapo, verdade é que guapo. sí, porque ao final tamén en Portugal de feito tampouco hai moito reggaetón. Escoitan moito reggaetón en castelán, de feito. Claro. Eso pode estar guai. Non teño ni idea do que escoitan en Portugal, pero si... Eu por desgracia sí, pero bueno. Eu fíome de ti.
Pero sí, podíamos mandarlle un reggaetón aí en portugués galego, galego-portugués. Hai que chamar a Luchenzo aí, sabes? No, a Luxens, no, que non Danza sabe. Cudru 2 con... Pero non sabe, ten que vir Don Omar para arreglar. Sí, eu Petate. calquera vale. Fora da música en gallego, crees que a música é máis accesible que nos 90 ou antes? Bueno, ti non estabas bebido nos 90, pero bueno. Si, eu nos 90, a verdade, non, que va. Eu, claro, a ver, son 2004 eu, entón. Sí. Pero sí que xa noto máis accesible de cando empecé a facer música eu agora. Eu xa empecé moi fácil, sabes? Porque eu conozco algún produtor e así que é máis maior que nós, en plan, pois nada, eu collía unha caixa, grababa ya cun micro do Colacao e logo non sei que, sabes? Un follón agora, pois, con toda a tecnología, primeiro, é moito máis fácil gravarse calquera en casa. Logo profesionalizalo xa é outro rollo, no? Pero calquera, incluso co móvil, hai aplicacións que te podes pôr o autotune e porte unha base e sona máis rolleiro, pero podes te facer un tema. Sí. E logo, a nivel, a distribución da música tamén é moito máis fácil. No momento que estamos das redes sociales, é unha locura. Quero dicir, tú vas sacar un tema e como promociones ben e tal, e te pillan ben as redes, pois é un avión que antes non había. Eu creo que sí que é moito máis fácil agora. Aí tocamos o tema das redes. É que eu estou recordando, non sei se, o mellor ti non, pero ti casi que seguro que a maqueta de KCO. Non sei Xa, que sonaba fatal. Sonaba fatal porque a gravara el no seu baño cunha gravadora nunha cinta. Entón, claro, despois ao copiar a cinta unha outra vez, fatal. Ainda se escuitaba peor. Claro. Claro, nós nacemos xa noutra cousa que ao final se non tes medios e tes cartos, se tes cartos xa, bueno, podes gravar onde che salga do carallo e facer unha maravilla. Pero eso mesmo, así calquera persona pode gravarse a día de hoxe, é verdad. Está Sí, guai. é verdad. Cando estuve no playa vin que tiñas CDs. Teño. Entonces, esta pregunta vai por un pouco por ese tema. Que opinabas do formato digital fronte ao formato físico? Si pensas que os CDs e demais son unha cuestión de nostalgia ou teñen unhas vantaxes versus o formato digital? Eu creo que todas esas cousas danlle vida ao proxecto. Quero dicir, ao mellor non todo o mundo que se compra o CD o vai meter nun coche ou vai meter a reproducilo, o pon en Spotify directamente, pero creo que lle suma ao proxecto todo. Creo que xa hai suficientes cousas digitales como ter unha pieza física real do proxecto. Creo que lle dá máis vida, tanto eso como as camisetas, como todo. Eu creo que sí que, a ver, obviamente tamén é un pouco nostálgico, pero non sei, a mí mólame moito, a nivel, aunque sea a nivel coleccionismo, xa non che digo nin pa polo, pero creo que aporta. Sinteste tamén como que apoias o artista, non? Un pouco de coleccionar o seu disco, digamos. Sí, tamén está ben. Mas que ao final o digital sempre dependes de terceiros, digamos. Se ti tes un formato físico e tes onde reproducilo, podes para sempre. Eu digo porque están comprando CDs como un loco ahora, porque de verdade. Ustedes viejos. No, pero non é por eso, é porque estaba un pouco cansado de poñer música ao mellor en YouTube e que che saltaran 20 propagandas, sabes, entre cancións. Xa. E dixo, pois, se me gusta escutar os CDs, están, además, si che gusta algún así, sabes, de en plan dos 90, dos 80 e tal, están super baratos de segunda man. Xa. A comprarlos por pack, si tes un sitio onde poñer os CDs, a verdad que... Sí. O que están caros son os vinilos agora. Sí, os vinilos volveronse locos con eles. É que eu empecé comprando algúns vinilos, pero dixo, isto non, Pero ustedes han de volver. Eu estou me aprovisionando. Eso é. Especulando co CD. Non os vou vender. Vais alquílalos por 600 Os meus son meus. Que volvan os videoclubs. Ostras. Totalmente de acordo. E os videoclubs de alquilar videojuegos. Eu Está pouco guapísimo. pillei. En Xinzo ainda rolaba hasta non moitísimo. Xa che contei que había un modeo da Play 2 na que lle puñas o xogo e grabábacho nun disco duro e podías xogalo despois. Hostia. Ibas ao videoclub. E outra vez. Maravilla. Na segunda, vamos xa avanzando na segunda parte un pouco. Estamos contra o piroteo, pero vale. Ok. Así xa entrando un pouco na túa figura, non? En Kid Mount, ahora mismo. Esta pregunta que xa che fixo Víctor ao principio, antes de empezar. Non a fixen, encarrilei. Encarrilas. Conteme. Que significa Kid Mount e de onde xorde ese nombre? Vale, Kid Mount xurde de Oneno do Monte. Supoñeo. Eu vi. Quero decir, non ten moitísima ciencia.
A verdad, eu son de Xinzo, pero meus pais son de Perrelos e de Folgoso, que son dous pueblos do Concello de Sarriaos, que xusto están separados polo monte. Quero dicir que tú monte así, e aquí está Folgoso e aquí está Perrelos. Entonces, eu Esto na radio queda genial, así o de facer gestos. Bueno, que un está pero para a cámara, Para a cámara queda... Para YouTube está guai. que basicamente a cada lado do monte está un pueblo, ¿no? Entón en ese pueblo criei-me, pasei moito tempo, pasei un millón de veces por aí. É claro, pois eu non no monte porque o monte tampouco, eu tampouco lle teño nombre, o monte de Perreros, o de Folgoso, o monte para min é o monte. Entonces, pois quedou aí o neno do Estamos a monte, non? Tamén che dixo unha cousa, moito defender o gallego, pero despois chamaste Kid Mount. Bueno, a ver, Porque queda máis guai ou que? No, a ver, eu que sei. A ver, Neno do Monte tampouco era, non tiña moito marketing eso. Neno labrego, mira. No, a ver, eu que sei, tiña 15 anos, deume por aí, eu que sei. Tranqui que era... Ti con 15 anos era un desgraciado, ele facía música. Para tocar a moral, nada máis. Eu escribía tamén, cabronazo. A día de hoxe... Non conseguiste nada. Teño un libro publicado para ver, que... Bueno, algo. Non me quemes. Está ben. Pero sí, ven aí un pouco deso. Tampouco ten moita máis historia, verdad? Bueno, un pouco o que sempre facemos entre todos, sempre, un homenaje ás túas raíces, non? Sempre está guai. Sí. O que sí que é, Kid Mount é xa un personaje en sí mismo ou é simplemente ti? Si, é como un alter ego ou Claro, digamos que eres é ti, como- ti. A ver, eu son bastante Kid Mount, Quero dicir, pero... Fagocitouche o Pero a ver, personaje. Kid Mount sí que é certo que vas un pouco a excusa del alter ego para ser un pouco máis sinvergüenza, para decir algunhas barbaridades máis nos temas. guai. Non era eu. Claro, en plan, si a lei de festa foi Kid Mount, non eu, non foi Manuel, sabes? É como o Club de la Lucha, sabes? É igual. Bueno, no. Nada, que va, pero a ver... Porque este controla cando é cando non é. Sí que canto as miñas realidades, a mellor máis maquilladas dunha maneira ou máis tolas, tal, pero todo basado en hechos reales. E hasta que punto te axuda o feito de ter ese alter ego, digamos, sabes? A que nivel te refieres? Quero dicir, ti como Manuel dirías, subo ao escenario e súbeme igual, ou sendo Kid Mount dis, pois, sí, estou máis tranquilo, síntome mellor, A ver, máis... quero dicir, eu teño bastante confianza en min a nivel nos conciertos e así, e sí que nese momento sí que é en plan, que decir, eu creo que son unha persona con pouco ego e así, por exemplo, pero no momento que vou subir a un escenario en plan, vale, son Jesucristo en bicicleta e vou reventar isto, está todo pa min, sabes? Sí. Quero dicir, pero é como engollarme a min pa o meu propio concierto, para tamén dar o mellor concierto posible para a xente, sabes? Automotivarte, non? Un pouco. Pero iso tamén lle pasaba a Freddie Mercury, por exemplo. Sí, Estamos sí. comparando con Freddie Mercury. Bien, bien. Joder, de puta madre. No, pero sí que dicía que él, pues como que era máis retraído, pero cando subiu ao escenario era como... Desataba, non? Nah, claro, comelo, sí, total. Eu creo que é moi importante eso, ter a confianza un mismo arriba e sentirse a gusto no escenario, a verdad que é un gusto, Sí. Volvendo un pouco aos teus 15 anos, non? Que mentabas antes. Yeah. Como son os teus, eses inicios dos 15 anos, non? Na música, todo eso. Como che xurdiu facer música, ese proxecto de Kid Mount? Pois vendo rap todo un pouco e do tempo que pasaba con meus colegas e así. Ao final molábanos moito a todos o rap, a min xa desde pequeno que meu irmán maior que a min apoñame moito rap na casa e con 15 anos, bueno, pois empezas a baixar ao parque, tomar unha cervecilla, non sei que, tal, botar un freestyle. Non hagan isto en casa. Bueno, botar un freestyle cos colegas. Primeiro empezou todo deso, de baixar ao parque ou así en Xinzo a rapear entre nós por unhas bases. Logo animeime a ir a algunha batalla de gallos por ali. Clásico comenzo, a verdade. O sea, foi full rap. O teu Full rap, era todo rap o que facía. De aí fun a bastantes batallas de gallos e así, hasta que un día dixen, vale, pois mola moito isto, porque non probo escribirme unha letra? Escribime unha letra así bastante grande. Logo atopei a un colega en Xinzo que me grababa aí por 5 eurillos, tal, non sei que. Aí fun subindo os meus primeiros temas, a verdad. Apoyando o comercio local, además, ves? Apoiando o comercio local, o BLK, un máquina, que iba ali, mima. Entonces, como foi ese proceso sendo de Xinzo? Claro, que Xinzo non había moito. Claro, eso foi duro, non? Entendo, un pouco eras como... Que che dicía a xente pola calle? Pasoulle un pouco o López, bueno, vou a montar outros, salvando as distancias. Pasoulle de
eso que ao final era algo raro, non? Ali diste este tío. É como que che din deso non vas a vivir, que faz con eso, fai algo. Es un matao. A ver, a xente no pueblo fala, pero bueno, sí que é certo que había rapaces en Xinzo que facían música antes camiño, que abriron bastante camiño, pero bueno, que sei, a xente fala. Sí, eso a xente, pues, hasta que os reventas un pouco, hai algunha que te trata de friki e logo dixe, joder, eu sempre confiei. Como do Depor. Claro, pero bueno, que sí que non había moita xente facendo eso en Xinza, e menos en galego. En galego creo que poña mano lume de que nadie. Sí, pero eso é o de sempre. Nunca nadie foi profeta na súa terra hasta que volves e xa eres, como dixaste, Jesucristo en bicicleta. Falastenos un pouco de que empezaste no rap, vendo un pouco a túa discografía e tal, fixestes unha evolución aí tamén, non? Os teus inicios iniciales foron como máis rapero, despois como trapero, despois como máis pop, quizás, como eu recordo, eu cando xenche con Outra Vez, e agora xa máis reggaetón, non? Sí, probei un pouco de todo, verdad? Quero dicir, eu creo que ao final toda esa base da cultura rap sigue dentro de min, porque ao final é o que me criei, e por moito que cambie a base, sempre ao final vimos un pouco de aí todos, pero logo fun probando. Quero dicir, o primeiro é máis con autotune e tal, é máis con trap, logo teño un reggaetón en 2021 xa, creo, ou 2022 está aí un reggaetón xa fora tamén. Logo probei o de Outra Vez, que é un máis pop rock, unha movida así. Pero que sei, por exemplo, Ben Malca, o meu primer álbum, son 11 temas, já hai un de trap, un de reggaetón, un de house, un de, eu que sei, sempre me molou facer música de todos os paus. Agora sí que é certo que tirei máis ao reggaetón, porque neste momento en concreto, cun de Adiós, estou cómodo, creo que me representa bastante tamén, pero como que non me pecha nada, gusta a música e punto. Todo que é dentro do urbano. Realmente non foi unha evolución a sabiendas ou adrede, sino que foi como sentías e como che saiu un pouco os cojones, non? Sí, básicamente, buscándome un pouco tamén, quero dicir, buscándome un pouco. O límite, non? Onde estaba? Sí, en que géneros me sentía máis cómodo, que me representaba máis, pero eso, que facendo un pouco que me sai do carallo, sí. Guai. É que ao final, con esa edad tamén tens que probar. Claro, evidentemente. Sí, no, claro, non era como, vale, vou facer rap toda a miña vida ou vou facer trap toda a miña vida porque, eu que sei. Mas tamén aquí estamos falando de géneros que a veces solápanse un pouquinho entre eles. Para mí todo do mesmo sitio. Eu a xente que diferencia tantísimo o rap do trap, de non sei que, ven da mesma base todo, sabes? É que aí onde quería chegar eu, joder, que hai veces que parece como que son sitios estancos e tampouco é tanto. O reggaetón tamén é un tipo de música super hip-hopera. Por exemplo, no rock, sabes, hai veces que estás falando con alguén, que este non é rock tal, é rock progresivo. Que máis dá, tío? Que va, eu non me rayo, quero dicir, eu fago música. Aparte sempre digo que por moito que cambie a base, ao final sigo sendo eu, porque quen non escribe son eu, e sigue tendo rasgos moi meus, reconocibles, sabes? Que cambia a base e tal, pero a música sigue sendo Kid Mount. Ao final o reggaetón tamén é unha evolución do rap inicialmente, non? Sí. No, pero o que está destacando el pareceme moi interesante, que ao final ti non estás escuitando un estilo tanto, sino estás escuitando un artista, sabes? Que está desarrollando o seu propio estilo ao final. Sí, claro, eu creo que é importante, creo que é algo moi importante cada un ter o seu estilo, eu que sei, que sea rap, reggaetón, trap ou tal, que sonen dúas notas e diga dúas palabras e dices, hostia, este Kid Mount, sabes? Sí. Está guai. Bueno, pues para exemplo, un botón, vamos poñer unha das cancións de Kid Mount que o está petando ahora mismo. Ok. A que máis? A que máis, non? Que ven sendo Esta vida pide outra. Supoño que escuitaréis algunha vez. Sí. De feito, escuitámoslo en Camariñas un día, casi to leo. Sí, ¿no? Nunha discoteca móvil. Sí. Amigo. No, pero eu escuitei para facer o guión, pois escuitei tamén a música, hombre, pois si non. Hai que ir para Camariñas, lá. Bueno, depende en que momento. No. Sí, avísanos por si. Malo será. Malo será un caracho. Así que nada, deixo vos con Esta vida pide outra. Volvemos nun momentiño. Noite de estrelas no chiringo da roteira, lume pa botar as meigas, pa lonxar o mal. Damos que a festa na testa, estamos todos como tellas, hoxe licor non problemas. A
hasta que salga o sol. Que esta vida pide outra, hoxe nada me importa. Hasta que salga o sol. Que esta vida pide outra, hoxe nada me importa. Nena, bota pa lao a pena, dille que hoxe non veña, que hoxe imos bailar. De fondo a luna llena, mentras sube a marea, mentras me sube a copa que acabo de tomar. Hoxe noite de travesuras, sin duda ninguna imos pecar. Xa me confesarei mañá, hoxe da igual, hoxe da igual. Falo moito e o doblao, e aunque a vista me baile, que me quiten o bailao. Ai, miña cousa preciosa, esta vida pide outra, outra. Ai, miña cousa preciosa, esta vida pide outra. Hasta que salga o sol, que esta vida pide outra, hoxe nada me importa. Hasta que salga o sol, que esta vida pide outra, hoxe nada me importa. Nena, bota pa lao a pena, dille que hoxe non veña, que hoxe imos bailar. De fondo a luna llena, mentras sube a marea, mentras me sube a copa que acabo de tomar. A noite está pa nos, se nos estamos pa noite. Nos estamos pa Dios, como suena esto, Vito. Como sonou casi a hostia que me deste na festa de Camariñas. Cando sonou isto. Me ves por detrás. Hai un vídeo meu así saltándose, es como un canguro. Sí. Mola. Pero a Eso hostia é. que me destes non está grabada. Así se vive. Pero teño Sí. testigos, señores. Bueno, Ahora que escuitamos unha canción, esta canción... Sí, dime. podemos xa preguntar como é o proceso creativo para crear ese estilo tan personal. Sí, boa pregunta. Eu que sei. Pois, por exemplo, o proceso creativo de esta vida pide outra foi sair unha noite de San Juan hasta que salga o sol. Nese momento moi divertido. Ya esta vida pide outra, polo menos nese momento é divertidísima a vida. Sí. E logo, pois, A resaca non fui tanto. non me acordo. En plan, o tema gravei máis tarde. Pero sí que estou falando un pouco de eso. Pero, eu que sei, ao final vai un pouco por vibras, por, eu que sei, eu acordome que Juli me pasou a instrumental e xa se me foi directamente a esa noite. Ainda que pasara non sei canto tempo. Pois aí xa, acordo se me foi. Era unha noite de estrelas no chiringo da Rateira, que era un chiringo dun colegas o que íbamos moitísimo e tal. E logo pois o que fago é encerrarme na miña habitación, Sí. non falar con nadie, estar así, e porme a tolear no micro. Eu, por exemplo, agora non escribo prácticamente nada. Tírome no micro e vou deixaste levar. Vou facendo freestyle e logo encaixo. Me chama moito a atención que dixestes, sobre todo por sensacións. Non é tanto o mensaje como a sensación que transmites así. Sí, a ver, eu que sei, ao final as bases a veces falan, sabes? Dinche xa 4 frases para empezar que xa crees unha historia, pero isto, por exemplo, vino claro. E cando tes un concepto xa, esta, por exemplo, saliume do tirón. Quer dizer, non só ter moito fallo. Se teño a cousa clara, póñome no micro, vou tirando frases, ideas, melodías, e logo, pois xa... Que esa sensación tamén de que sala todo do tirón. Maravilloso. Podes explicar un pouquiño a xente que ao mellor pois non a viviu, porque iso é, eu non sei como describir tampouco, A ver, é maravilloso, quer decir, porque hai días que non sempre é festa, hai días que te metes ao estudio, pois non salen cousas moi alá, ou salen cousas e o día siguiente e dices, vaya basura, tiras. pero cando colles e faz así unha de seguido e dices isto Isto pega duro. pega. É unha satisfacción que Joder. que diste, valíome a pena xa levantarse toda a semana pa solo este. Sí, que va, quedas a gusto, quedas a gusto. Quedas a gusto, a verdad. Pero sí, justo un eso de que che vai por vibra e por impulsos, ¿no? Porque ao final é moi humano eso, sabes? Ao final tamén somos animales. Quero tío. dicir, Sí. mas ti ao final acabas desarrollando unha serie de habilidades, non? E despois xa te guías por ese instinto. É como que xa non tens que pensalo tanto. Claro, hai veces que vai solo, é o que che digo, cando vai solo é maravilloso, porque xa tes unha frase e xa estás na cabeza ca siguiente, con que vas continuar. Que tamén ten que ver con que cando te sintes Jesucristo en bicicleta, que Sí, tamén é importante grabando. porque pois... hai veces que te sintes como
Sí, tamén é importante estar un ben para estas cousas. A ver, refiero, Como cañita brava, sabes? É importante estar un ben, por exemplo, para facer un electro latino falando da festa, sabes? Si queres facer un tema triste, hai que estar triste. Quero dicir, por eso... Sí. Por eso vai un pouco neso. O que non podo pretender é facerme un hit de electro latino se estou reventado na cama e non me apetece sair á calle, sabes? Aí sí que é difícil facer o masking. Ten que ser un pouco acorde á realidade, suele ser acorde á realidade todo o que fago. Que poñe aquí, Iván, quen é Juli, que xa o montastes. Xa o mentastes por aí. Meteu a Juli. O Juli é o chef, a cabra, o máster, o míster, o videoproductor do mundo. Digo en todas as entrevistas, é a absoluta cabra. O Juli é un chaval de Cuntis, que é productor, que é buenísimo. Este é Jesucristo en avión, non en bicicleta, non sei que era. En plan, é un avión, este rapa é super boneno, queremoslle moito. Non sei xa que máis decir, só podo decir vos palabras del, pero o que é seguro é que é un productorazo. Quero decir, non lle envidia nada a Tiny nin a nadie, quero decir. Dixenlle eu antes que me recordaba un pouco a historia de Tiny, que é un tío na súa casa, cando Tiny tiña 16 anos, que lle facía as bases a Héctor el Father, a todos estos. Claro. Nada, pois Juli é a cabra, verdad? Que sei, todo... A importancia que ten ter a alguén que ao final que vibre contigo e que che retroalimente aí. É moi importante, Perre Paradiso foi posible, quero dicir, eu sempre digo que Perre Paradiso é un fillo dos dous, meu e de Juli, quero dicir, a partes iguales, porque eu a nivel creativo a xente moitas veces non valora o que é un produtor, porque non sabe. Está na sombra tamén. Claro, pero é que o produtor é a mitad do tema, ou a veces que máis, quero dicir, a música toda fai no produtor, a mezcla, o máster tamén o fai Juli. Eu que fago cantar e escribir, pero o resto todo que escoitas fai no Juli, sabes? Claro, e moitas veces é o que dixeches ti antes, ti escribes pola sensación que che causou a música que escoites. Claro, a min esta, por exemplo, pasou mo Juli sin eu pasarlle así nada antes, eu creo. Dixo, facemos un electro latino. Sí, é que é moi electro latino isto, Sí, pero tamén como non se lle poñe cara, son esas persoas que están, repito, na sombra, entón como que non se valoran tanto. Sí, entendo, pero bueno, que... No público. Pero bueno, Juli, quen é Jesucristo, básicamente. Punto. Sí. Falaches a ti antes de o que che costa, non? Cando estás mal, poñerte a gravar ou poñerte a crear, non? Aquí hai unha moi boa pregunta. Que diferencias ves entre os directos e poñerte a gravar nun estudio ti solo, prácticamente, non? A ver, os directos é sudor e bellaqueo, quero decir, o directo é máis esa energía, esa tolemia, conectar ca xente. Eu aparte estou bastante zumbao, hai de decir. Bien, parecemos bien. En plan de... Nos somos super normales. Este tipo de camariñas. Pero refiero que a xente pegando a mí e dice, pero como saltas tanto para quieto, pero como ves sudando así, pero mima, é que por que non sei dar volteretas, se non dabas cantando tamén. Pois o estudio é máis íntimo, sabes? Ao final, que tamén moitas veces é común. A min gustame tamén xuntarme mazo colegas e aportar todas ideas e gravar e así, pero neste caso é máis íntimo, é máis disciplinado, máis trance. Sí. Por decirlo de unha maneira. Entro máis en trance no estudio, estou na miña nube. Faste como unha burbuja, non? Unha burbuja. Sí, unha burbuja e quedo. A burbuja reggaetonera. Está guapo. Mientras estás dicindo así que saltas, tal, venme flashazos así de Mick Jagger, sabes, con 80 e pico anos. Boas comparativas, Pero quero dicir, sabes, que diste aí hai un algo. Claro, aí hai algo que te impulsa, non? Dentro. Por recalcar aínda máis, sabes, que aínda con 80 anos esa xente sigue tendo unha energía tremenda, que diste, eu fago eso e igual rompo, sabes? Eu si chego, espero tela. Totalmente. Malo será. A ver, de momento por os 21, a vida dura. Eu que che ia preguntar, que aquí, ahora falando do directo, que tal recibistes o acoso de Iván para que viñeras a este programa? Pois non acosei moito tampouco. Non o sei. A ver, era que claro, cantei ás 3 e pico ese día, serían ás 4 e pico da mañá. Pero bueno, que se agradece sempre que veña a falar calquera, Pa casa, si ou si ou onde queiras. Cállese, señor. Eu recordo unhas palabras bonitas, joder. Sí. Sempre se agradece acabar un concierto que despois falei máis cun colega teu que era majísimo, que se en realidad foi o que me dixo, sí, non te preocupes, tal. Era meu irmão. É teu irmão? É meu irmão. Pois majísimo. Sí, o mellor. Outra cabra, outro Jesucristo. Es que estuve palabras bonitas ou balbuceos interesantes. O artista despois do concierto ten que
baixar energía. Mira, eu son unha cousa que si alguén me van falar despois dun concerto e parezco parvo, que non é que son parvo, que necesito baixar da nube. Eu non dixen eso, Pero é unha cousa que me gusta mencionar, quero decir, costa bastante baixar a terra despois. Non que parecías parva, que estabas como a outras cousas, evidentemente. Sí, señor, cállese. Pero aquí hai un tema interesante que é, porque a pregunta é como te preparas para un show, pero tamén como disminuyes esa energía dun show. Claro, porque é unha adrenalina brutal, despois como que todo acaba, non? Esa movida, prepararme por shows, pois bueno... Tas manías aí, costumbres... Non moita, en plan, ensayo. Antes do concerto estou moi ansioso, non nervioso, ansioso de que sea xa. Quero dicir, como, porque aparte sempre é moitísimo trámite de imagínate, facer proba de sonido ás 3 da tarde e logo hasta as 10 non tocas, o día hasta as 10 en plan, meña, que sea xa, sabes, quero salir e comelo. Pero iso tamén é como algo moi básico, non? Os artistas teñen que ter ese aquel de ansiedade por salir, por facer o seu... Ansia, non? Eu sempre digo, non estou nervioso, é ansia, porque a mellor estou ali dando voltas en círculo, fumando un pitillo, e ven alguén da minha e me estar ben. Eu, sí, joder, solo quero que sea xa, sabes? Unha puta vez. Sí. Que empiece la peli. E logo, pois mira, a baixar sí que necesito un tempo de baixar, porque é como, eu que sei, imagínate, un concerto dunha hora de tolear, de que a xente, de estar na nube esa, unha adrenalina fuertísima todo o tempo, despois de, imagínate, estar toda unha semana pensando nun concierto, cando acabas o concierto xusto en plan, sabes, en plan, necesito como un rato para asimilar todo, en plan, estar un pouco con meus colegas, falar un pouco e tal, e ainda así costame un rato volver, e agora cada vez antes o mellor, pero hai días que costame volver a baixar da nube. Sí, porque tamén aí encima do escenario non tes tempo a pensar absolutamente nada. No, que va, son moitos estímulos, estás nunha nube gozando aí. Despois mima, fixen isto. Xa, mima, teremos público. Vaya hostia, me diga aquel. Bueno. É que pasarme cosas así. Normal. Pero a xente está igual, está aí a tope. Sí, eu creo que tamén cando entras nun concierto a ver a alguén que che gusta como toca tal, tamén te deixas levar e non pensas, é como que o vives e xa está. Sí, total. Joder, bueno, sí. Vas a cortar aí. No, iba a decir, pero nada, sí, de que... Non hai censura aquí, a autocensura o único que existe. Pasou pola mente anécdotas un día. Nada, sí, de cuidado, sí. Falando dos conciertos, como escolles... Bueno, supoño que escolles ou tes alguma maneira de escoller preferentemente unha vestimenta, unha estética, non? Sí. A hora de preparar os conciertos, como escolles esa estética? É un pouco o que eches aos cojones ou sigues unha línea? Vas ao Bershka? A ver, sigo unha línea, pero sobre todo tamén pido cousas. Quero decir, non teño... En plan, sí que suele ser a estética que levo todos os días, máis ou menos, que ser gafas, que si tal, pero sempre tirar de amigos, de estilistas ou así, de algunha marca, para ir todo chulito que... O que che conselle un pouco a alguén, non? Sí, para ir todo chulito que poda. Quer decir, sí que hai unha base personal tamén, é todo ben dun gusto personal, pero tamén me axuda de xente, a estética é unha cousa que me gusta cuidar moito, creo que nos conciertos, polo menos, suele estar ben cuidadiño. Non, neste tipo de música tamén é importante un pouco a estética. Sí. En toda. Bueno, en toda, sí. Quero vamos a engañar. Non podes ver aí, quero dicir, vamos a alimentar outro grande, non podes ver a Judas Priest sin a moto, sabes? Por exemplo, xa está ligado, é unha imagen. Sí. Tal. Totalmente. Última pregunta para acabar un pouco este bloque sobre ti e sobre a tua música. A nivel de ingresos, como che tratan as plataformas digitales, non? Más ben vai esta pregunta. Vale. Si crees que son boas para os artistas ou que vos usan de un modo pouco razonable? Claro. A ver, sinceramente de plataformas digitales é donde menos sacas. Quero dicir, sí que sacas... En realidade é onde máis se reproduce. Sí, sacas cada X tempo un pouco de diñeiro, pero acaso que fagas unha cantidad loquísima de reproduccións non vas comer. Claro. Non vas comer das visitas. Tens que ser un tío moi grande de Dios, non? Por eso hai que comprar o CD. Entonces, aí onde vou tamén o máis importante, eu creo que, bueno, sobre todo os conciertos, que a xente queira pagar unha entrada por ti e poidas vivir dos conciertos, de facer actuacións por aí, e todas as cosas de merchandising tamén, de apoio ao artista, verdade que están ben, sabes? Quero dicir, agradecese tanto como discos, camisetas, de aí das cousas
máis relacionadas ca xente, porque se espero a comer por o que me paga Spotify, igual Vas a flipar. ando arroz. Pasouse agora unha imagen así flashazo, sabes, o lugar dentro de 30 anos aparece aquí Kid Mount, 9 louros, sabes, así, como se fora. Buah, estaba guapo, ojalá, en plan... Ainda Galloso de presentador, sabes? Bueno, Galloso non estaría de presentador. Galloso con 120 anos, sacando a Kid Monte a 9 louro cantar. Moi boas noites hoxe no lugar. Con micrófono así. Sí. Un profesional. Estaría guapísimo. A cabra, a verdad. Galloso, saludo para Galloso. Bueno, quedanos 8 minutinhos de programa. Vamos a encarar xa a parte final. Veña. Falando dos obxectivos que tes ti e da realidad que tes actual. A parte de actuar no lugar. Se afixen. Xuxastes? Sí. Sí, claro. Coño. Ah. Mierda. Ves, non sabes, Beto. No, a ver, o documento, pero tampouco quero dicir, no, además que non mirei, dixo, non fai isto no moi. lugar non pudo salir. Ainda non fai moito, sí. Sí, pois teño que ver eso. Xa virás. Vamos Xa, temos que poñelo en Instagram. Vamos a empezar pola difícil. Veña. Un soño que teñas para a túa carreira musical. Pois a ver, estaría increíble pois poder vivir totalmente da música, a verdad. Quero dicir, sería un soño poder dedicarlle todo o meu tempo a facer música, a dar conciertos. Sería un soño, a verdad. Sería un soño. Vivir da música, ese é o soño. Sí, eu que sei, algún festival a nivel nacional tamén, tocar nun Riverland ou ir tocar o Emigrasón, que é un festival que mola un montón, ir a Bélgica ou algún tipo de concierto así, mais Gordo, eso. ¿no? Sí, a ver se se cumple, mal será. Que é o que máis che gusta do mundo da música? E que é o que máis che enche deste mundo? Os Por que camerinos. faz isto? No, é broma. É broma. Canapés. Os camerinos, o licor café. No, nada, o que máis me gusta, a verdade é que todas as relacións que me está dando de amistades e as conexións ca xente, ir a un pueblo aleatorio, que veña un rapaciño a ti decirche calquera movida ou que este cheo o sitio cantando os temas, máis todos os amigos que me está dando, experiencias, é o que me levo. A sensación esa que produces na xente, non? Ver que toda a xente está aí a tope ca túa música. Conectar ca xente, sobre todo. Non a que produzco hacia eles, sino o forza que che nexo, saca. sabes? Falando de nexos, así aproveitamos que así ahora que che podes escutar a gen, mandaslle aí un capote a que colaboren contigo. Quen sería así un soño que dixes, pois colaborar con esta Encantaría peña, colaborar con esta persona. Mira, con Julio Iglesias, sabes? si, Antes de que palme. si John Biff está escoitando coa FM, quere facer un reggaetón ou un trap ou deixome o que el queira, se John Biff quere facer un tema conmigo, pois que me fale, miramos condicións, tal, non sei que. Estaría guapo. No, que va, pero é o meu artista favorito desde que sou moi neno, ou con Zetangana ou con alguén así desta generación. Eu, se queren, estou para eso. Se queren adentrarse na escena en galego, eu fagolle un Xa hueco. sabedes, Estaría chavales, guapo, spameade aí no Instagram, onde sea, que A rico suave ya tú sabes. Bueno, Zetangana me parece tan difícil. Facendo a Liberia dos 100 anos. Bueno, de 100 anos o Neno do Monte e tal, hai un cacha. Bueno, bueno, hai que soñar, Hai sí. que soñar para sempre hai que mirar para arriba, Sí, un pouco ó. baixo. E que proxectos paralelos tes que non teñen que ver con música? Tes algo... A carreira. Pero ese é un proxecto, en plan, vamos a estudiar isto por si acaso isto non funciona. No, un proyecto, quero decir, un proyecto que teño que estudiar, coño. Quero decir, prefería ter un proyecto con que estar que estudiar unha carreira. Nada, pero sí, estou facendo a carreira tamén, estou facendo educación social, que me queda un ano xa, a ver se acabo dunha vez, que os toca nai. vese che ilusionado como... No, que va, gústame tamén. Gústame tamén, o que pasa que xusto levo unha Sí. época ocupado con as dúas cousas Xa. e estou un pouco de brote, pero... Bueno, claro. Pero sí, estudio. Estamos lle pedindo aquí máis proxectos, e xa, a ver... Xa, como eu que te Quizás. dicía, eu sinto-me identificado porque estou co traballo, co puto podcast e o gimnasio, non sei que, vou pegar un puto tiro. Dori. Xa, é duro. Empeceu mañán no gimnasio. Sí. Sí. Ánimo, Bueno, suerte. eso falámoslo despois. Sí. Eu tamén empecé un mes. Porque así tamén o escuitan os teus colegas e deixan de amenazarme. Acabo de flipar con eso. Bueno, acabo de alucinar. Hai dúas Quédanos, sí, dúas preguntiñas. Veña. Quizás Solta, Víctor. a quen che este escuitando a queira empezar así no mundo da música en gallego,
que lle recomendas? Hai algún sitio onde poda, digamos, apoyarse para empezar? Non sei, eu diríalle que sea el siempre, unha persona que está empezando, que sea el siempre, que non faga caso a quen lle diga que isto non mola ou si que mola, que se guíe polo ollo dile, polo instinto dile, que faga o que lle veña da gana. Perfecto. O sea, porque creo que Víctor iba un pouco a preguntar si ten algún sitio que acudir. Claro. O sea, hai algún tipo de asociación que pode axudar, Crees que pode ir a algún sitio que lle dir? Supoño que non. Sí, a cola do paro. No, que va, é broma. É broma. No, a ver, non sei, a conciertos, os lugares onde se crea a escena, sobre todo, conciertos, conocer xente, nós cando íbamos ás batallas, conoces a moita xente do rollo, non sei, esas cousas, moverse. Facer networking de toda a vida, non? Que viva a música antes de vivir da música, digamos. Sí, moi ben, Dios, que poeta. É que se nota que é escritor, verdad? Joder. Non vende libros, pero... Bueno. E xa por último, aquí deixamos que te explayes ti onde che podemos ver este verán, onde se pode comprar ese... Onde queirades. No. Di fechas aquí, sitio. No, que vai moitísimas, pero a ver, non quero dicir algunha que este sin confirmar que eu son capaz de eso. Mañá, Bueno, esa sí. na Coruña. Mañá, día 12. No, aquí tamén se fala. Na Coruña, mañá día 12 de junio. Neste riguroso directo. Mañá 12 de junio na Coruña. Mierda. Festón. Creo que non entras. Onde se poden comprar as entradas? Na página do... como era? Aquí tamén se fala, pero non sei se vai por... Buah, xa me jodestes. Ahora quedo de pouco profesional aquí. Non pasa nada, cortamos. É que como xa é mañá. Non pasa nada. No, pero hai moitos confirmados, a verdad. Hai un anunciado xa en Santiago o día 24, o Vilaño Fest tamén está confirmado, o Festival Ondas en Nigrán, que vai ser increíble Se ten boa tamén. pinta, verdad? Nigrán sempre se lía bastante. Pois ese está moi tocho, que máis hai confirmado? Teño un tamén en Madrid, xa para despois do Brao, que salimos de Galicia. Sí, Está guai. no Brán, en Madrid, no. No. Teño tamén Lugo, anunciaron fai pouco Mariñas Sound, que tamén andarei por aí. Joder. Que vou estar un porrón de sitios. Ajetreado, verán, Todo Brao, o que queirades. A maioría de fin de semanas, creo que todos, se non é todos, casi todos, hai concerto de Kidmont por aí. E para ver as fechas, onde podemos? Tes página aí? As fechas vamos publicar ahora en breve, porque eso hai algunhas que están pechadas pero ainda non están anunciadas. Entonces esperarei a que anuncie que teñen que anuncialas, pero que hai moitas. Pero que che siguen en Instagram, non? Mellor. Eso, Kidmont /, entraremos de todo, e vedesme a min que son moi guapo, como decía o chaval este da Telegaita, e xa está. Moi ben, algunha cousiña que queiras decir antes de despedirte? Nada, joder, daros as gracias por terme aquí, que o pasei caralludo, que fagades moitos máis podcasts. A ver se temos suerte. Hostia, pensei que me estaba sonando a alarma. Non pasa nada. Sonou algo por aí. Pois nada, para todos os que nos coitachedes neste riguroso directo, sabede que estamos en Quack FM na 103.4, que este programa vai quedar colgado despois en YouTube, en Spotify, e que podedes seguirnos nas nosas redes estrelas na estratosfera, en Instagram, en TikTok. E recordad, seguide a Kidmont / en Instagram. Para enterarvos de todo. E o ebooks? Deixovos... Cállate, Víctor. Deixovos cun pouquiño de sudor a bellaqueo, que xa mentaste. Oh, yeah, este gusto. Un abrazo a todos e pola sombra. Oh, yeah. Salir pa beber, pa fumar, pa facer cousas prohibidas. Sai fora e olvida. Hoxe fai un bo día pa salir, pa beber, pa fumar, pa facer cousas prohibidas. Sai fora e olvida. Hoxe fai un bo día pa salir, pa beber, pa fumar, pa facer cousas prohibidas. Sai fora e olvida. Ese home nin che chega aos pés.
vez olvídate de él. Falle caso as túas amigas, si ao final sabes que elas teñen razón. Xa falaste desto moitos días, que los llevo te levar ao inferno. Entre sudor e bellaqueo, sei que cando te paso levaste atención. Giras o garito inteiro, e é normal. Eu tamén quedo parvo si tú pasas ao meu lado. Wow, estás tan buena, debería ser ilegal, mami. E abrazándote, bailame, faite grande con talles. Que é un piqueo tres, si falan que falen. Si falan que falen, si critican que lle follen. Hoxe fai un bo día, pa salir, pa beber, pa fumar, pa facer cousas prohibidas. Sai fora e olvida. Hoxe fai un bo día, pa salir, pa beber, pa fumar, pa facer cousas prohibidas. Sai fora e olvida. Precaución que le llega la